Buenos días. Un día más vamos a empezar con la rutina de pilates diaria, recordándolle que mañana, jueves santo e viernes santo teremos clase tamén, como habitualmente, e tamén que polas tardes de 5 a 6 hai aeróbic con Alberto, vale? Esta semana. Pois nada máis, sin máis, vamos a empezar esperando que hoxe non haxa problemas técnicos de conexión a internet como onte e como antonte. Non sei que pasa polas mañanas, debe ser que todo mundo está traballando, conectado, e bueno, as conexións non deberían de ser como me gustarían, como nos gustarían a todos. Tendes que disculpar se interrompo vídeos, se generan dous vídeos, pero non podemos facer moito máis, vale? Con eso vamos a empezar a clase de hoxe, como sempre, facendo unha conexión de postura de pé, vale? Alineando pés, apuntando a dereita, apoiando ben as plantas dos pés, estirando as perniñas. Vamos a colocar a miña espaldilla, a nosa espaldilla, vale? Se levamos a pelvis hacia adiante, arqueamos a espalda, vale? E ao contrario, redondeamos a espalda, nos somos unha postura intermedia onde nos permite ter a espalda o máis recta posible, conservando a nosa curvatura normal, un pouquinho, pero non exageradamente, vale? Unha vez que temos a nosa espalda a pelvis alineada, tocan os ombros, pois deixámonos baixar abaixo, non levantados, non, caídos hacia abaixo, pero retrocedemos un pouquinho hacia atrás os ombros, pero un pelillo, non exageradamente tampouco, vale? Un pouquinho nada máis, que entre as escápulas haxa unha pequena conexión e o cuello largo por atrás e miramos de frente. Bueno, esa é a postura onde estamos de pé dereito tamén na vida diaria, vale? Pois de aí empezamos a coller aire e respirar polo método. Collemos aire, sempre que vaya fluido, non facer respiracións forzosas nin moi bruscas, e soltamos o aire tamén despacillo pola boca, hasta vaciar completamente o aire dos pulmóns. Volvemos a coller aire polo nariz, hinchamos o peito, abrimos nariz as costillas, mantémonos en postura correcta e soltamos o aire despacillo pola boca. Collemos o aire pola nariz, abrimos ben o peito, hinchamos ben os pulmóns e soltamos despacillo o aire pola boca, mantendo os pés alineados e a anchura das nosas caderas, ombros máis ou menos, pero non moi abertos ni cerrados, vale? Unha postura intermedia. Collemos aire e soltamos despacillo o aire pola boca. E veña, collemos aire pola nariz e soltamos aire despacillo pola boca, porque na siguiente respiración vamos a empezar, como sempre, a activar a musculatura implicada en cada ejercicio que nos toque facer, pero vamos a separar parte a parte para que a xente non este habituada o comprenda, o asimile e o poña en práctica para despois intentar facer todo ao mesmo tempo, como se debe facer, e empezar os ejercicios que toquen, vale? Pois veña, vamos coller aire, acordarse que vou poder facer estes ejercicios sentados, apretamos o ombligo e que a barriguinha apretada soltamos o aire despacillo. Relajamos a musculatura da barriga para coller aire, abrir ben esas costillas, estirar ben o cuello, mirar de frente. E ao soltar, que a barriguinha ben apretada, vaciamos completamente todo o aire dos pulmóns. Relajamos a barriguinha, a musculatura, vamos a unir a barriga e a musculatura. De coller aire, a coller aire, e soltamos despacillo pola boca. Collemos aire de novo, soltamos e facemos a última, collemos aire e soltamos. Vamos a apretar o ombligo e a empujar tamén hacia abaixo, dúas ao mesmo tempo, veña. Vamos coller aire
collemos o ombligo para dentro e máis empujamos, como estuviéramos no baño facendo forza, aí mantémonos e soltamos o aire despacito. Relajamos para coller aire, apretamos o ombligo, empujamos, mantémonos e soltamos. Relajamos, collemos aire de novo, repetímoslo 2 veces máis, quedadevos co método. Apretamos o ombligo, empujamos, ahora estamos facendo as dúas, pero bueno, primeiro unha, despois outra, pois as tres xuntas, vale? Pero eu fago para que sea máis fácil comprendelo. Relajamos, collemos aire, porque moita xente, se respira non fai o ejercicio, se fai o ejercicio non respira, pois hai que facer a todo ao mesmo tempo. E ao soltar, contraemos solamente o suelo pélvico, como se cortáramos a gana de ir ao baño. Estamos no momento, durante, pois cortamos, e interrompimos, e soltamos un pouquinho dos glúteos, e soltamos o aire despacillo. Relajamos o suelo pélvico para coller aire, abrir esas costillas, e cortamos a gana de ir ao baño, apretamos algo os glúteos, mantemos fuerte, fuerte non demasiado fuerte, pero que se note que estamos contraendo, e soltamos unha musculatura que faga moita forza, fai a súa función, pero non é... Vale? E repetimos 2 veces máis, collemos aire, contraemos, apretamos, mantemos a postura e soltamos. Relajamos, musculatura, vale de novo, coller aire polo nariz. Contraemos glúteos, apretamos o suelo pélvico, cortamos a gana do baño, mantémonos e soltamos, porque ahora sí vamos a facelo todo ao mesmo tempo. Collemos aire, de novo, inspiramos, metemos a barriguinha para dentro, empujamos, contraemos o suelo pélvico con os glúteos todo ao mesmo tempo e soltamos despaciño o aire. Relajamos todo para coller aire, apretamos, empujamos, cortamos, axudándonos nos glúteos, todo o cinturón abdominal imaginario, ese que nos recubre toda esta franja activado e que nos aguante tenso e firme do noso tronco. Relajamos para coller aire de novo, a barriguinha, empujamos, contraemos, apretamos e soltamos. Relajamos toda a musculatura de novo para coller aire. Abrimos ben esas costillas 2 veces máis, veña. Con todo ben contraído, soltamos o aire despacio. Relajamos, volvemos coller aire e apretamos todo. E soltamos despacio. Bueno, pois vamos a combinalo, este método, esta forma de respirar, cos ejercicios que toquen. Respiramos despacillo porque nos ten que dar tempo a facer o movimento que tamén está sendo despacio. E senón non concorda o movimento con a respiración. Temos que ir adaptando. Vale? Pois daquela, corregimos postura e empezamos a coller aire, subir brazos, apretar todo fuerte, girar palmas, abrir peito, estirar fuerte o cuello por atrás como se nos tiraran permanentemente dele, como se tuviéramos un fío, como se nos tiraran colocando, como se nos estiraran, como se estuviéramos colocando desde o teito, vale? Estiramos, alargamos, facemos ese movimiento. Collemos aire, subimos brazos. Ven arriba, ven arriba, ven arriba. Contraemos toda a musculatura implicada, giramos palmas, abrimos peito, con toda a barquilla ben contraída, e que a nosa propia forza alargando o cuello. Ven por atrás, mantémoslo máis largo que podamos, a espalda máis estirada que podamos, espalda e cuello. Volvemos a coller aire,
Volvemos coller aire, xa vedes que é un exercicio moi suaviño para non levarlo con moito estrés, moito ritmo. Facemos despacillo, non só como nos vai a ben, podemos facer media clase ahora, media despois, podemos interrumpila, seleccionar os exercicios que nos vayan ben, deixar de facer os outros, dependendo das limitacións que teñamos, das lesións, das molestias. Veña, repetímoslo 2 veces máis. Collemos aire, apretamos todo, abrimos, estiramos cuello, soltamos brazos, e veña, 2 veces máis. E bueno, hai que agradecer ao Ayuntamiento de Vimianzo por esta iniciativa, por apoiar este tipo de iniciativas, para axudar a xente a levar un pouquinho mellor, que se mova, que faga algo, ou que decida se o quer facer ou non, pero bueno, eso está aí. Vale, depois cada un, hai xente que ten hábito e non soporta non facer nada, e gusta o pilates e fai, outro fai aeróbico, outro fai calquera tipo de exercicio na casa, pois bueno, que haxa un abanico amplio de variedade, de posibilidade, e que xente que decida, pero bueno, que se vexa que hai oferta, e agradecese, vale? Corregimos postura, e vamos un pouquinho, como sempre, a mover esa espaldilla relajada, vale? Quitar esas tensións, collemos aire, que a barriguinha ben apretada, cuello, hombros, redondeamos, facemos as rodillas dobladas se temos algún tipo de molestia, e desde aí unha pequeniña flexión, tampouco tanto, collemos aire, con o ombligo ben apretado, devolvemos a nosa espaldilla, vértebra a vértebra ao seu sitio, hombros ao seu sitio, cuello estirado, miramos de frente, corregimos postura, volvemos coller aire tranquilamente, apretamos o ombligo e aparentemente pensamos que isto non fai ou fai pouco, pois bueno, son exercicios moi importantes, mas ben están pensados desde un punto de vista terapéutico, rehabilitador e corrector, non buscar objetivos que esta clase non vos vai a dar, como outro tipo de actividades. Vale? Apretamos, cuello, hombros, e descansamos aí abaixo. E desde aí abaixo collemos aire, apretamos o ombligo e subimos vértebra a vértebra, subimos. Abrimos peito, estiramos cuello, miramos de frente, collemos aire, con a barriguinha ben apretada, baixamos cuello, hombros, vamos abajo. E desde aí collemos aire, temos que colocar as vértebras de abaixo a arriba, cada unha no seu sitio, e así obligamos ya que o movimiento lle quite. Collemos aire, apretamos a barriguinha, baixamos cuello, adaptamos hombros, e quite tensión o músculo que rodea a todas esas articulacións, que sempre estemos rígidas, nunca nos movemos. Pois bueno, hai que dar así un pequeno masaje, un movimiento, para evitar, ou se xa non hai remedio, para intentar darle mobilidade. Apretamos e facemos 2 máis, cuello, hombros, vamos a baixar, apretamos o ombligo e devolvemos vértebra a vértebra. Cando cheguemos á altura dos nosos ombros, colocamos os ombros e por último metemos o cuello no noso sitio e facemos a última. Apretamos a barriguinha, baixamos cuello, hombros e vamos abaixo. E desde aí collo aire, apreto o ombligo e subo. Vale, deixo deste exercicio e fago outro, vale? Sigo con ombros e desde aí simplemente collo aire, meto os ombros hacia adiante, redondeo a espalda, apreto toda a musculatura e ao soltar meto totalmente recto, collo estiradiño e máis a altura dos meus ombros, vale? Solamente adelantar ombros, collendo aire, apretamos, hombros e escápulas ao seu sitio, vale? Omóplatos. Collemos aire, simplemente facemos eso, apretamos e soltamos. Collemos aire,
soltamos, facemos dúas máis, collemos, apretamos todo, soltamos e facemos a última. Apretamos e soltamos. Descansamos os brazos, vale? Doblamos rodillas, apretamos muslos, apretamos ombligo, abrimos peito, palmas hacia arriba, rodillas de frente, peito aberto, deixamos cuello largo, espaldilla no seu sitio, collemos aire, vamos hacia un lado, tronco, cuello. Contraemos toda a musculatura porque vamos a soltar aire e devolver o tronco, cuello e brazos ao seu sitio. Collemos aire, vamos a outro lado. Cuidado siempre como metemos o error que ao lado, hacia onde vamos, siempre nos cae, non mantemos un poquinho a tensión, apretamos, soltamos tronco, peito aberto, la rejilla, cuello largo, brazos aí, a altura dos meus ombros, ben abertos, e palmas hacia arriba. Collemos aire, vamos hacia o outro lado, apretamos todo fuerte, e devolvemos, veña que se nos empezasen a cansar un poquinho eses brazos, e por eso vamos a facer solamente dúas máis. Vamos hacia un ladinho, apretamos, última, apretamos e devolvemos, descansamos brazos e estiramos pernas, corrigimos postura. Vamos ahora un poquinho cas pernas, vale? Veña, vamos coller aire, doblamos, flexionamos cadera, vamos hacia atrás, apretamos muslos, vamos ben atrás, espaldilla recta, non mirar hacia baixo, non, de frente, apretamos toda a musculatura, forza nas pernas, soltamos aire e subimos, peito aberto, cuello largo, miramos de frente, hombros un poquinho atrás, vale? Collemos aire e vamos, esa pelvis ven hacia atrás, esos brazos aí, apretamos toda a musculatura, glúteos, perna, rejilla, contraemos suelo pélvico, abrimos peito, estiramos cuello. En estes ejercicios de baixar podemos tamén levar contraído o suelo pélvico antes de baixar, Veña, apretamos, soltamos, creo que van 4, 3, bueno, é como se fueran 3, apretamos, 4, e vamos hacia atrás, as rodillas que non nos adelanten moito hacia adiante, vale? Que senón acumulamos moita carga nas rodillas, e non queremos meter nas pernas e ao subir, glúteos, muslos, dúas máis, unha, apretamos, soltamos, última, estou mirando sempre ao móvil porque en calquer momento supoño que se interrumpirá a conexión e quero intentar darme de conta pronto para que non quede moito tempo sin... Vale, acabamos esta transición. Que non quede moito tempo sin a clase, vale? Pois veña, paso, vamos a ver as perniñas e tamén traballamos algo o glúteo antes, pois sobre tamén outra parte do glúteo. Vale? Pés, pernas, barriguinha, espalda, peito, cuello e brazos. Collemos aire, rodillas e abaixo recto, non hacia adiante, non ergue a espalda, non, baixamos, vale? Aí en ese movimento. Collemos aire, apretamos fuerte e soltando aire subimos, pero desta maneira, sin mover os brazos, poder verlo facer, pero non lo vamos a facer de outra maneira, vale? O mismo, pero subindo brazos, peito aberto, cuello estirado, baixando, apretamos e ao subir, aire. Una, apretamos, 2, apretamos, 3, apretamos, 4, 2 más, apretamos, 5, última, apretamos y 6, vale, descansamos esa perna.
Vamos por el otro lado, o mismo mecanismo, misma ejecución, ¿vale? Pies separados, corregimos postura, como sabemos, o deberíamos, o si no, miramos, ¿vale? Pies, rodillas, espalda, hombros, cuello, brazos, ¿vale? Hombros abajo. Damos un pie hacia atrás, ¿ve? Pies alineados, espalda recta, peito abierto, cuello estirado como siempre, brazos adiante, baixamos recto. Os pés atrás é importante, apuntando na mesma dirección, Collemos aí, apretamos fuerte, subimos, ¿vale? Collemos, apretamos, soltamos a subir, 2, apretamos, 3, apretamos, 4, apretamos, 5, 2 más, última, vale, vamos un poquinho ahora, xa veis que en todas as clases vamos traballando algo específico de cada músculo, pero a súa vez o método tamén implica traballar en cadenas musculares, o sea, casi sempre que estamos traballando un ejercicio estamos traballando o corpo entero. Vale, pois veña, vamos para atrás. Rodillas algo dobladas, ¿vale? Brazos sueltos, barriguilla, espalda, cuello. Collemos aire. Aquí ahora non baixamos vértebra a vértebra. Peito aberto, cuello estirado, brazos apuntando ao suelo, pero hombros hacia arriba. Apretamos e ao soltar, a espaldilla totalmente recta, subimos. Collemos aire. Apretamos. Subimos. Collemos, mantemos a espaldilla recta con rodillas dobladas, Importante esto. E non deixar caer os ombros e o collo, corregir a postura aí abaixo. Apretamos e soltamos. 3. Veña, o que se trata é corregindo a postura, malos hábitos, Malas posturas que desencadenan casi sempre en lesións que se podían evitar. Si hai golpes, accidentes, traumatismos fuertes, aí non hai nada que facer, pero si podemos corregir a postura. Veña, vamos 2 más. Apretamos. 1. Teño rodillas dobladas, vale, pies alineados. Vamos a última. Apreto. E subo. E estiro. Sigo de pé. Dou un paso atrás. Doblo un poquinho a rodilla. E veño. Collo. E ao soltar apreto esta perna e estiro. A medida que baixo brazos, subo perna. Collo aire e vou polo mesmo lado. Corrijo e vamos como un robot en bloque. 2. E vamos. 3. 2 más. Mucha fuerza na perna que nos aguanta o apoio. 4. Vamos a última. Y 5. Vale, e vamos por el otro lado. Corrijo. E veña, o mismo, ¿vale? Rodilla un poquinho doblada, pies alineados, espaldilla recta, peito. E veña, collo. E fajo. Subo, perna, medida que baixo. Espalda recta. Cuello estirado, 1. Collo. Preso.
solto. 2. Ahí vamos. 3. 2 más. 4. Última. Preto. Y 5. Descanso. ¿Vale? Cambio. Métome ahora con rodillas dobladas y boca arriba. Pies alineados, separados, rodillas flexionadas dobladas. Vamos, parte baixa. Ben apoyada. Unha vez que teño ben apoyada, xa non a cambio, vale? E vou vértebra a vértebra, apoio o resto. Estiro o cuello, dedos atrás do cuello, codos ben abertos, rodillas dobladas, plantas dos pés ben estables, espalda ben apoyada. Porque desde aí collo aire, aperto o ombligo, empujo o suelo pélvico, solto, cos codos ben abertos, aguanto mentre solto aire despacito con toda a musculatura ben contraída, pero relajo toda a musculatura da barriga e vou hacia atrás. E ao soltar, preto todo. 2. Vou hacia atrás. Apreto toda a musculatura, empezo a soltar o aire despacito, empezo a subir tamén despacito, cos codos ben abertos. E quedo mirando as miñas rodillas, un pouquinho mentre acabo de soltar o aire que me queda. Apreto. E veña, podo facela 2 veces máis. Una. Vamos á última. Quedo aí arriba. Volvo a coller aire. Teño a espalda ben apoyada, cos codos ben abertos. E ao soltar aire, levanto un ombro e vou en unha dirección, pero non moi lejos. Manteño a parte baixa da espalda ben apoyada. Collo aire, volvo a mirar as rodillas e os codos ben abertos. Contraio toda a musculatura de novo e vou ao outro lado. Un pouquinho nada máis. Importante que me manteña, que solto o aire, que teña toda a musculatura ben contraída, que teña a parte baixa da espalda ben apoyada. Importante. Collo aire, apreto e vou ao outro lado. E as rodillas non veñen hacia onde vou eu. Manteñoas rectas, alineadas e dereitas. Se vou hacia a esquerda, que non veñan comigo, Non. Vale, un ladinho. E veña, vamos facer 2 máis. Unha por un lado. Collo aire. Outra por outro. Vale. Descanso. Corrijo postura. Vou un pouquinho agora a parte baixa da barriguilla, vale? Empecé ca parte de arriba, vou un pouco cos laterales e agora vou un pouco cada baixa, vale? Subo rodilla e subo rodilla. Corrijo, collo aire, baixo a perniña despacillo, moi despacillo, manteño a outra suspendida. Pode que non chegue, si quero non chego a tocar, a fago un ejercicio un poquinho máis fuerte, apreto e subo esa perna. Despacillo mentre solto aire ca musculatura da barriga ben contraída. Baixo a outra. Podo non chegar a tocar cando acumulo varias repeticións, noto que me vai un poquinho máis duro, máis fuerte, máis intenso o ejercicio. Pero, si quero apoiar o pé, e quito tensión e descanso, fago tamén, vale? Apreto, arriba. Collo aire, correjo a postura ben de ombros e volvo a conectar a bajar o cuello, Solto. Collo aire.
fago 2 veces más. Una por un lado, apreto fuerte, solto, fago a última, apreto e solto. Sigo ca musculatura de baixo para non volver, collo aire un pouquinho atrás, e baixo soltando aire vértebra aberta, prono, apoio sacro, e baixo as dudas un pouquinho, pero que non se me despeja a parte de atrás da espalda, vale? Non baixo de todo, non, collo aire, apreto, 2, 3, hombros ben conectados á colchoneta, 4, suelo pélvico, 2 más, 5, última, esto y 6. Descanso una perna e descanso. Corrijo ben esa postura, estiro ben unha perna, collo aire baixo a recta, tenso, apreto, solto aire, subo, punteira hacia mí. Una, collo aire, tenso ben esa musculatura, 2, collo aire, apreto, 3, apreto, 4, apreto, digo a musculatura, ombligo, empujo, suelo pélvico, apreto todo, 5, 2 más, apreto todo fuerte, última. A ver, non vir moi atrás, porque se non vir moi atrás non levantamos a espalda, non queremos levantar a espalda, vale? Hasta onde teñamos a limitación, o acortamiento atrás, vale? Se é aí, é aí. Vale, descanso, se aperta. Corrijo postura, vale? E vou por outra. Collo aire, contraio toda a musculatura, subo a perna tensa, punteira hacia mí, peito aberto, aunque estea a boca arriba, collo ben estirado, ben alargado. Una, e vamos, apreto, 2, veña, para todos os públicos este ejercicio, 3, suelo pélvico, despasiño facemos, e vamos, 4, e vamos sin baixar moito, 5, veña, podemos facer 2 máis, non recordo agora cantas xenas polo outro lado, pero supoño que entre 6 e 8 andará o asunto. Pois deixámolo en 7. Última, apretamos, arriba, descanso. Corrijo postura, vamos, suspender rodillas, aplanar ben esa espalda, suspender cuello, mirar para esas rodillas, coller aire e levar brazos atrás, porque soltamos e non facemos nada. Porque na siguiente, a coller aire, tiñamos que levar os brazos atrás, xa os temos, pero tamén estirar as pernas, aí arriba, e ao soltar aire, traíamos rodillas, subíamos brazos, abríamos peito, mans en do suelo, pero sin apoyadas. Cuello suspendido para fortalecerlo si non me molesta. Collo aire, brazos atrás, pernas estiradas, espalda ben apoyada, e ao soltar suben brazos, giran palmas, abro peito, hombros ben abertos, rodillas en ángulo recto, 2. Collo aire, estiro perna, non moi abaixo, arriba, brazos ben atrás, palmas que se miran, preto, e vamos, apreto, 2 más, apreto, última, vale, descanso cuello, palmas, unha perna e a outra, vale?
E ao soltar, preto o ombligo, veña vou levantando o sacro, parte a parte da espalda, hasta metela totalmente arriba, esa pelvis levantada, arriba, ese puente. Relajo ombros e vei baixo vértebra a vértebra, apoyando esa espalda, collendo aire. E ao soltar, empezo a subir a pelvis, apretando glúteos, contraendo o suelo pélvico, e o resto da espalda se chegar a estar ben arriba. E vou baixando, collendo aire tamén, vértebra a vértebra, apoyando esa parte central da miña espalda, columna vertebral, levantando un poquinho os ombros, pero ao soltar levo ombros firmes atrás, cuello estirado, palmas fuertes ao colchoneta ou ao suelo, e levanto a pelvis primeiro, e vou o resto da espalda hasta subir o máximo que poda, que aguante, sempre tendo en conta que teño as rodillas dobladas, e os pés dereitos abaixo, apuntando. Corrijo, aunque non os vexa, doume de cuenta se os teño ben e se os teño mal, pois corrijo. Arriba, adelanto ombros, baixo vértebra a vértebra, relajo esa espalda, movo e fortalezo fuerte muslos, glúteos, barriga, brazos firmes, arriba, adelanto ombros, polo canal do medio central da miña columna, da miña espalda, vou apoyando, e repito 2 veces máis, vale? Una, veño baixando, aplanando, parte a parte, sin prisa, e fago a última. Primeiro pelvis e o resto. Vale? Descanso. Veña, vamos a suspender rodilla, vamos a suspender rodilla. Vamos a estirar unha perna e a outra e vou a subir brazos. Porque vou coller aire, baixo a perna esquerda e levo o brazo dereito atrás. Apreto todo e subo perna e brazo. Vou polo outro lado, baixo a perna dereita, levo o brazo esquerdo atrás. Apreto. 2. Apreto. 3. Apreto. 4. Teño a espalda reta, vale? 2 máis. Última. Doblo rodillas, palmas no suelo, baixo unha perna e baixo. Vamos a estirar unha pernilla e vou a estirar a outra. Collo aire, apreto o ombligo, rodillo o peito, agarro, traio ben, solto, outra perna ben estirada. E desde aí collo aire e levo a rodilla a tocar a frente e a frente a acercarse ou tocar a rodilla. Collo aire e solto. Vou ca outra perna, vale? Collo aire, apreto, traio a rodilla ao peito. Agarro, traio, porque desde aí vou coller e ao soltar aire vou a tocar a frente, a rodilla e a rodilla a frente. Non solto pernas, pero sí que vou co collo atrás. E teño a perna dereita agarrada coa man dereita e teño a perna esquerda agarrada coa man esquerda. Vou aplanando a miña espalda de abaixo a arriba, vale? Parte baixa da espalda, media, ombros ben abertos, peito aberto, ombros ben atrás, cuello levanto, estiro fuerte e corremos a postura da espalda. Traio as rodillas un pouquinho máis a mimo peito, pero non levanto o sacro, vale? O que me permita. Apreto a barriga e levo a parte baixa da espalda ben a colchoneta. Abro o peito un pouquinho e levo os ombros ben atrás, e teño xa toda a espalda ben apoiada. Por último, levanto o cuello, dou un último tironcillo, estirón largo por atrás e apoio de novo o cuello, vale? E teño esa espalda ben apoiada. Estiro a 1, 2, 3, 4, 5,
brazos atrás e ao soltar, arriba me sento. Vale? Pois veña, vamos a cambiar, vámonos a meter boca abaixo. Primeiro boca abaixo, despois vamos ir a un lado, volvemos boca abaixo e outro lado, vale? Pois veña, apoyamos ben a pelvis, estiramos ben os empeinas, abrimos peito, estiramos cuello, apoyamos frente, estiramos ben os brazos, alargamos ben, como se nos fixéramos tocar o máis adiante posible, cas mans e cos pés. E desde aí collo aire, e despejo unha perna, e o brazo contrario, frente apoyada, vale? Collo aire, baixo perna, e brazo, se teño que meter un pequeno soporte, unha pequena que non me vaya ben aí na frente, levantar unha pequena altura, que me dé descanso, collo por atrás, pois fago, vale? E veña, collo aire ao soltar, a outro lado, con a toalla doblada, e veña, porque vos vaya, porque teña esa man, que a mesma man, e fago solo por un lado, e despois cambio, vale? En vez de facer alterno. E vamos polo outro. Collo aire, e ao soltar por un lado, descanso perna brazo, acordarse que non subo moito a perna, nin subo moito o brazo, só despejo do suelo, pero sin doblar rodillas, levantando desde a cadera, Collo aire e ao soltar por outro lado. E vamos. Apreto, despejo perna brazo, aguanto, eso sí, aguanto, E vamos. Fago dúas máis, unha por un lado e polo outro. E desde aí collo aire ao soltar, despejo e bloqueo. Levanto un poquinho o collo, estiro. Collo aire, baixo pernas e brazos a frente. Se non teño suficiente forza, e o cuello teño que ter apoiado con algo, como un ejercicio anterior, e me vai cómodo así, fago, E ao soltar, vamos. Dos, estiro ben o cuello, estiro ben tenso ben as pernas, adelanto ben os brazos. E vamos. 3. E vamos. 4. 2 máis. 5. Última. Y 6. Vale. Vamos a meter as mãos por fora da colchoneta, codos levantados e arriba. Poño o antebrazo, apoio o outro. Corrijo ben a postura, apoio o dedinho dos pés, collo aire e ao soltar, arriba. 1. 2, apreto ben a barriguinha, corrijo ben a espalda, abro o peito, se me cansa a espalda paro, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Vale. Cambiamos de medio lado. Meto unha perna por diante da outra, ou tamén se pode facer así, desa maneira, pero eu sempre o suelo facer así. Meto só o suelo vertical, totalmente vertical, ben alineado. O antebrazo, eso sí, o codo debaixo do ombro, que non me vai lá atrás, nin adiante, vale? Nin un lado, nin outro, xusto. Debaixo do ombro, porque este ahora
peso. Se teño lesións non o fago, vale? Arriba. Despéjome aí da colchoneta, vale? Da colchoneta. Collo aire, solto. Miro hacia atrás una. Y vamos. 2. Y vamos. 3. Y vamos. 4, última. Y 5. Subo y descanso. ¿Vale? Estiro. Métome totalmente recto, mandiante, e desde aí collo aire e ao soltar arriba as dúas apretadas, aguanto. Collo aire e ao soltar arriba as dúas. 2, suelo pélvico. E vamos. 3. E vamos. 4, 2 más, 5, última y 6. Vale, descanso. Veña, móvelo de novo boca abaixo. Levo as mans por fora da colchoneta, apoio ben a pelvis, estiro ben a peines, estiro ben o cuello. Despejo brazos, levanto espalda, cuello, estiro ben o cuello, collo aire, estiro brazos, adiante. E ao soltar apreto, abro brazos, alanzo ben o cuello, cos brazos así a altura en ángulo, cos brazos estirados a altura dos meus ombros, empezo a doblar, postura de principio. Manteño a pelvis apoyada, barriguilla apretada, peito aberto, cuello estirado, ¿vale? Collo aire, apreto, 2, apreto, 3, cuello largo, 4, veña 2 más, veña esa espaldilla, traballar ben esa espalda, cuello, 5, última, y 6. Descanso en bloque, espalda y brazos. Vale, vamos a ir ahora por el lado que nos quedaba. Por el otro lado. Vale? Venga, unha pernilla diante da outra. Apoyamos no antebrazo. Despejámonos, hacemos unha plancha lateral, ¿vale? Ahí levantados, brazo arriba, collo aire, e ao soltar, abajo una, collo aire, e ao soltar, 2, apreto, 3, 2 más, 4, última y 5. Descanso, brazo estirado, ben vertical, manga entre do peito, porque desde aí collo aire e ao soltar arriba as dúas pernas, aguanto una, collo aire baixo as dúas pernas e ao soltar arriba 2, e vamos arriba, 3, e vamos arriba, 4, 2 más, 5, última y 6. Vale, volvo boca abaixo.
palmas, estiro o cuello, apoio frente, estiro empeines, apoio pelvis, collo aire, abro perna, non arrastro, apreto fuerte a barriguinha sobre o pélvico, traigo hacia mí, una, bon polo outro lado, collo, apreto fuerte, dos, estiro ben o cuello, corrijo ben esa espalda, apoio ben a pelvis, veña bon por un lado, perna estirada, non abro moito, apreto, 3, apreto, 4, apreto, 5, e vamos, unha, por un lado, outra, por outro. Vale, veña, codos levantados, manos debaixo dos ombros, arqueamos a espalda, pasamos a cuadrúpedo. Vale, corrijo postura, como siempre, rodillas, brazos alineados, a separación, vale, está todo ben, porque desde aí vou coller aire e ao soltar estiro unha perna, vou coller aire e ao soltar estiro outra, fago plancha, collo aire, unha man toca a outra, apreto, devolvo, collo aire, vou polo outro lado, apreto, devolvo dos, apreto, 3, apreto, 4, 2 más, apreto, última, apreto, rodillas ao suelo, empeines estirados, collo aire ao meu bloque, chego abaixo na miña barriga esternón a frente ao mesmo tempo, estou me apoiando, pero non debía, vale? E ao soltar, unha flexión, unha, non meto a pelvis para diante, agora non é momento de arquear a espalda, é momento de ter a recta, collo aire, 2, seguimos así, salvo os que a máis nivel, vale? Aí, 3, 4, 2 más, apreto, última, vale, rodilla e rodilla, corrijo postura, e desde aí collo aire e ao soltar, arriba, pelvis ben arriba, atrás, peito aberto, cuello estirado, e as miñas orellas entre os meus brazos, porque desde aí simplemente vou coller aire e ao soltar traio unha rodilla hacia adiante e a planta do pé contrario hacia o suelo, perna estirada, collo aire de puntillas e ao soltar por el outro lado, 2, collo aire, 3, collo aire de puntillas, 4, 2 más, una, última, de puntillas, rodilla ao suelo e rodilla ao suelo. Desde aí, collo aire e descanso, aproveito este ejercicio suave para estirar ben esa espalda. E collo aire, pelvis hacia atrás, aquí a espalda, abro o peito, tiro hacia arriba, e desde aí collo aire e baixo primeiro o cuello, zona dorsal, chepa, pelvis hacia adiante, e desde aí collo, basculo a pelvis, abro o peito, arqueo a espalda, abro o peito, por último levanto o cuello, vale? Fago progresivo, de diante atrás e de baixo arriba, vale? E agora, collo e baixo primeiro o cuello, levanto ombros, pelvis hacia adentro, e meto
desde aí collo aire, preto, pelvis hacia atrás, aquí abro o peito e miro hacia arriba. E desde aí collo e ao contrario, vale? Meto unha chapata, aguanto. Volvo a coller, atrás. Veña, sigo movendo esa espalda, esa columna. Veña. A limitación que teña cada unha, pero que o faga. Que non vai a movimentos moi bruscos, xa moi limitados, xa moi extremos. E veña, vamos. E vamos. E vamos. Veña, vámonos a facer dúas veces máis, veña. Meto o che para arriba, soltando. Aí arriba volvo a coller aire. E veña, unha. E vamos. E dos. Veña que estamos acabando, se chegamos hasta aquí, a ver o que nos queda. Veña, sentámonos atrás. Adelanto ben os brazos. Abro o peito, estiro o cuello por atrás. Séntome ben. Adelanto os dediños. Abro o peito. E dolle outro tiroxinho de cuello por atrás. Alargo o cuello como se me estuveran tirando dele, vale? Aguanto. Séntome ben. Os dediños un poquinho máis, casi nada. Volvo a abrir o peito. E último tirón de cuello por atrás. Porque desde aí vou coller aire e ao soltar incorpórome a cuadrupedia con chepa como antes. Solo que na parte alta adelanto un poquinho os brazos, meto a pelvis, a colchoneta aquí a espalda de atrás adiante, abro o peito e miro un poquinho hacia arriba. E desde aí collo, a espaldinha recta, apreto a barriguinha, abro o peito, intento meter o máis recta posible, estiro o cuello o máis que podo e aproveito estirar a espalda tamén mentre vou atrás. Chego un poquinho menos atrás porque teño os brazos un poquinho máis adelantados que do habitual, que cando fui para arriba, vale? E aí aguanto, non os movo porque desde no próximo ejercicio fai me falta, vale? E veña, máis que no próximo ejercicio, en este ejercicio que é o último, como teño os brazos colocados, cando veño hacia adiante, xa non os movo. 2. E vamos. Meto chepa, miro o ombligo. 3. E vamos. 4. Facémoslo 2 veces máis. 5. Vamos a última. E acabamos, por hoxe. Mañá a mesma hora, de 11 a 12. Si non hai novedade. Espero que non. Si hai, pois xa se informaremos do que pasa. Vale? Que son épocas moi difíciles para toda a persoa, para toda a humanidade, vale? E desde aí, arriba, para que levar con calma, non nos queda outra. Pois como vamos o tempo? Vale, acabouse. Veña, subimos unha perniña e a outra. Pois sin máis, quedamos mañá, mismo sitio, misma hora e recordar pola tarde, de 5 a 6, aeróbica. Pois nada máis, por mi parte, hasta mañana.